Hoxe celebramos algo moi especial, 100 anos de historia, 100 anos de camiño. Un século de esforzo, de familias e de milleiros de kilómetros acompañando a vida de moitísimas persoas. Esta empresa comezou con moi pouco, sen grandes recursos, sen experiencia, sen fórmulas máxicas. Naceu como nacen moitas grandes historias, con ilusión, con traballo e cunha enorme capacidade de sacrificio. 100 anos significan moitas xeracións collendo o relevo unha detrás da outra. Significan bons momentos, tamén malos, pero sobre todo unha capacidade para seguir adiante sin perder o máis importante que é a esencia. E aquí hai un servicio de calidade, un servicio esencial, che importante e funciona ben, e porque aquí hai unha empresa que hoxe cumple 100 anos, que nunca perdeu a raíz familiar, que nunca perdeu a súa raíz aquí no Deza en Silleda, e hoxe estamos aquí nesta nave, celebrando, arropando, dando as gracias e dicindo que dentro de 100 anos, o gallá que todo o que se conseguiu, sexa pouco o que está por conseguir.